Cero, ¿no? Ok, vamos. Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, saúdos, gracias por estar aí, benvidos e a ver se collemos a normalidade nas últimas horas despois do apagón enerxético e informativo que sufrimos na tarde de onte e en boa noite, hasta eso das 4 da mañá, máis ou menos, que apareceu a enerxía e as comunicacións. Falaremos de todo elo cos invitados, porque lógicamente é un acontecemento inesperado, por primeira vez vivido na maioría da xente ou en todos os que estamos neste planeta e neste mundo, aquí polo menos en España, e ademais o faremos analizando a política municipal do Concello de Ogrove co portavoz do Partido Popular, con Pablo Leiva. Tamén o faremos analizando o que pasou onte, pero as repercusións, as consecuencias que ten no sector turístico para todo o sector turístico, que afecta desde o pequeno bar hasta o hotel grande que teña ou non teña, ou dispoña ou non dispoña de grupo autónomo ou electróxeno para poder funcionar con normalidade, e o faremos coa vocal do Clúster de Turismo de Galicia con Mar Rodríguez. Estaremos tamén e analizaremos esta situación, ademais da política municipal do Concello de Noia co portavoz do Partido do Bloque Nacionalista Galego, con Ricardo Suárez, que ao que lle damos a boa noite e a benvida. Señor Suárez, benvido, moitas gracias por estar aquí, e como viveu o día de onte, tanto no ámbito personal como profesional? Pois nada, primeiro de nada, moitísimas grazas polo convite, por contar hoxe comigo, un saúdo á audiencia. A verdade é que, bueno, estou hoxe aquí compartindo programa contigo, nunhas circunstancias un tanto excepcionais, non? Sen dúbida, o que aconteceu onte pois é algo que ninguén esperaba, é algo que, bueno, pois que sorprendeu e trastocou a vida de todas as persoas que vivimos na Península Ibérica, porque, bueno, eu precisamente, pois, onde estaba, eu vivo en Noia, pero traballo en Santiago de Compostela, e xustamente me estaba movendo da miña oficina a outro lugar, e me chamaban un compañeiro, non? Oye, aquí non hai luz, fóixenos, oye, podes mirar a ver se é unha cuestión de toda a cidade. Eso nos dá a circunstancia de saber que obviamente non era nin desa cidade, era de toda a península, non? En ese sentido, foron momentos de incerteza, e tristemente, bueno, que xeraron moitas complicacións para moitas persoas. Se caen os semáforos, se caen os trens, se cae todo, e o que pasa que todavía non nos vamos enterando. Pero eso empeza ás 12 e pico da mañán, 1 da mañán, somos xa un pouco conscientes, os que nos pilla fora en cidades, onde os semáforos xa non funcionan. As radios empezan a comunicar que hai un apagón, pero a partir da media tarde o que si ocurre que tamén hai un apagón das redes de comunicación, é dicir, das líneas telefónicas. Si, eu de feito vivín iso, non? Eu tiven podemos dicir a sorte, non, de que polo meu traballo, pois me desplacei do meu lugar, do lugar onde realizo o meu emprego, a outro lugar, a unha sala pois na que había un grupo electróxeno e na que, pois, obviamente, pois seguíamos tendo internet, seguíamos tendo luz, seguíamos podendo seguir traballando no noso ordenador portátil, pero, bueno, é que, a pesar diso, de que, bueno, eu nun primeiro momento sí que estiven máis, pois igual máis enterado, non, do que era a realidade informativa, porque moita xente, pois igual, desde os seus móviles, por quedarse sin batería ou por non ter cobertura, non podía acceder. Eu sí que tiven esa, digamos, entrecomillado, sorte de enterarme da realidade informativa máis a nivel de todo o Estado e demais, pero non o vivín tanto, pois, esas consecuencias primeiras, esa sorpresa que houbo, que me imagino que houbo nas rúas, e que sei que houbo nas rúas polo que me contou. Negocios que quedaron coa persiana medio baixar, e que logo vi, e os automáticos non cerraban, claro. Pero sí que é certo que, a pesar de que eu tiña acceso a un ordenador portátil con wifi,
os servidores chegou un momento, bueno, pois como dis, non? Aí sobre as 6:30, 7 da tarde, en que, pois me imagino que porque eses grupos electróxenos xa deixaron de dar abasto por algún motivo, os servidores das páxinas web pois cada vez era máis complicado, a pesar de ter wifi, acceder e demais. Xa non recargaba ben. Sí, que hasta ese nivel de consecuencias de que cousas que funcionaban, pois deixaron de ir. E eso... A pesar de estar nun lugar, como digo, con luz, electricidade, wifi e demais. Sí, pero o mundo estaba apagado. Pero bueno, iso, por contar a anécdota ou por explicarlle á audiencia, bueno, que incluso tendo esa ferramenta, non había esa normalidade. Houbo as primeiras horas, pero despois a normalidade non existiu. Pero, bueno, realmente iso non é máis que unha anécdota, porque, bueno, realmente, alén de que hai moitas empresas, moitas industrias que, algunhas, pois, por cuestións de que non poden parar nunca, sí que están preparadas para este tipo de cuestións, pero hai moitas industrias, que tiveron que parar, non, a súa produción. Que se quedaron en chasis. Calquera tenda, calquera taller mecánico, os mesmos supermercados, panaderías, pastelerías, todo o que teña un produto conxelado, pois se lles desconxelou. As perdas económicas foron importantes, pero bueno, a mí eso é moi serio, pero ao final me parece que as principais vítimas, pois, bueno, todas esas persoas que o tiveron que pasar moi mal, pois quedándose nun tren perdidos no medio da nada ou pasando horas dentro dun ascensor, me imagino, bueno, pois que son unhas situacións moi angustiosas e que, bueno... Na zona da Barbanza, publicado de Galicia, que hai un paisano, un señor que se quedou 5 horas dentro dun ascensor. Claro, e imaginémonos, non? Ademais, que moitas veces pois aí non hai nin cobertura, nin hai nada, non funciona o socorro, non funciona o sistema de alerta do ascensor. É unha situación que non sei como eso pode ocorrer en España e que imaxe trasladamos para o resto do mundo, porque a verdade é que sí que, vamos, a min sí que me preocupa. As perdas económicas xa se están cuantificando no 1% do PIB, pero falamos de 1.600 millóns de euros, e a ver quen asume ou quen acabará asumindo por ter culpa nesta historia, se é a Red Eléctrica, se é quen sea, ou se a ver quen asume todo isto, ou o consorcio de seguros, pero ao final os que vamos a pagar somos sempre os mesmos, non? Sí, porque, bueno, además hai determinadas cuestións pois que xa avisaron, non? Que se unha empresa non che puido dar determinada cuestión que xa tiñas contratada, non che puido proporcionar un produto, un servizo ou demais, pois agárranse a situación de circunstancias excepcionais e obviamente pois non hai forma de recuperar iso. Pero, bueno, si me imagino que se hai unha demostración de que alguén cometeu algunha neglixencia ou algo, pois haberá que ver cales son esas responsabilidades e que as depuren, non? Bueno, no ollo ahora está Red Eléctrica, non? Que é o operador do sistema, unha empresa privada que é unha empresa privada con participación pública, pero que, bueno, o 20% é do Estado e é o accionista mayoritario, porque o resto son minudencias. O sea, accionaría o pequeno, vamos. Sí, pero, bueno, o accionista mayoritario 20%. Unha empresa público-privada, bueno, sexa X ou Y, o certo é que, bueno, que con responsables políticos ao frente. Sí, así é. Así é neste caso, e foi con gobernos anteriores. Claro, a presidencia é unha ex-ministra socialista. Efectivamente. Antes co Partido Popular tamén houbo un ex-ministro popular que tamén estivo ao mando en Red Eléctrica. E tamén houbo apagón? No, pois nese caso non houbo apagón, pero, bueno, sí que é certo non quero salvar No, pero, bueno, que chama a atención con independencia do que aconteceu onte, bueno, pois que isto que aconteceu onte puso de relevancia, pois que moitas veces hai cargos políticos que están en cargos... Sin dúbida, e además, deberían estar en mans técnicas, non? E además, claro.
Sin dúbida. Señor Suárez, cando falamos o venres para vir hoxe, isto non estaba previsto pola miña parte. Non, bueno, de feito, esta mañá preguntei, oye, vai todo ben, cando por fin xa sei, bueno, ahora todo o mundo debería ter cobertura, por iso te escribimos, vai todo ben, mantémolo, pero bueno, alégrome de que o podamos manter e que podamos estar aquí. Sí, agora falando é que, bueno, dentro de que as consecuencias van a ser serias e graves, pois que se podan minimizar o máximo posible. Bueno, entonces, o motivo do seu convite era para falar da política municipal de Noia. En principio vamos ir por aí, sí. De Noia ten algún acontecemento excepcional que haya pasado con motivo do apagón? Sí ou non? A ver, eu creo que dentro da normalidade do que aconteceu, obviamente, excepcional, sí, pero como foi en todos os lugares, non? Bueno, entonces, estamos casi no 50% da legislatura, en maio do 27 hai de novo eleccións, Noia de 14.140, 150 habitantes, máis ou menos, Partido Popular 6, Partido Socialista 4, Noia, Agrupación de Noieses Independientes 2, BNG 2, Marea Cidadá 2, e un que corresponde a non adscritos. Efectivamente. Bueno, que balance fai desta legislatura? Bueno, vostede se presentou esta no 23 é a segunda vez. Vostede se presentou no 19 por primeira vez, foi concelleiro hasta hoxe, pero facemos balance, non sei se de todo, pero principalmente os 2 anos, non, porque é o que nos toca hoxe. Entonces, como valora isto, aparte con esos cambios que hubo de pasar de maioría ao Partido Popular a perder un concelleiro e estar aí con ese apoio que é un non adscrito? A ver, o certo é verdade é que non se pode analizar a política municipal de Noia agora mesmo sen ter en conta esta circunstancia que vimos tendo desde hai uns medio ano, non? Sí, a finales do ano pasado. Efectivamente. Había unha maioría absoluta e arrolladora, digo absoluta e arrolladora, porque aínda que un teña, ou 2 grupos conxuntamente teñan maioría absoluta, iso non quita que poidan escoitar, poidan negociar e poidan chegar a consensos para, entre todos, fomentar, ter ideas e mellorar, non? O que é a acción política municipal, pero a circunstancia de que o señor Luís Salamancos se fose do grupo de goberno e os deixase en minoría, provocou que xa non se poidan sacar as cousas mediante esa maioría absoluta e arrolladora. E, polo tanto, eu creo que o Partido Popular aínda non se deu conta, o alcalde de Noia aínda non se deu conta, o señor Santiago Freire, de que estamos nun novo contexto, nun novo escenario, no que está obrigado a dialogar e obrigado a sacar cousas adiante. É certo que nós, por exemplo, unha das cuestións máis importantes que hai cada ano é o plan de obras e servizos da Diputación. Nós demostramos que, alén de que poida haber diferencias entre unha formación política como é a que está na alcaldía, que é o Partido Popular, o Bloque Nacionalista Galego, que están nas antípodas, non? Son principal grupo no Parlamento Galego e principal grupo da oposición, pero aínda así nesta circunstancia, neste contexto de minoría, pois fomos quen de levar as nosas propostas, negocialas e poder sacar adiante o plan de obras e servizos con 4 actuacións que a nós nos parecían pois moi relevantes para poder mellorar determinados aspectos do municipio. Pero, claro, isto é unha cuestión puntual. O que non se pode pretender é, pois que dunha cuestión puntual pois salgan un pacto máis que vaya máis alá no tempo, non? E, polo tanto, nós sempre o indicamos, sempre o dixemos con moita coherencia, nós defendemos
as cousas que nós pensamos que están ben, todas aquelas cousas que pensamos que van na mellora da vida da cidadanía de Noia, e estamos dispostos a falar con calquera para chegar a acordos, pero con independencia e de forma puntual. Nese sentido, bueno... Nese sentido, vostede valora que foi bo que, para a política municipal, me refiero, desde o punto de vista político, que foi bo que o Partido Popular e a agrupación con noieses Noia perdera esa maioría absoluta co señor Alamancos, favorece, digamos que as negociacións e isto favorece o conxunto de veciños de Noia? Eu creo que sí, eu creo que é algo moi positivo, porque agora hai unha obriga de dialogar e de chegar a acordos, e máis cedo ou máis tarde vanse ter que dar conta e van a ter que empezar a negociar cada vez máis temas. Nós, mantendida, pois para entendernos con calquera grupo, obviamente, nós temos unha afinidade moito maior por ser partidos progresistas, pois tanto coa Marea Cidade de Noia como co PSDG, pero iso non quere dicir que sin algo estamos de acordo e si algo pode favorecer a cidadanía, que nós vayamos a poder apoiar calquera cuestión, obviamente, sempre tendo en conta que se necesitan os nosos votos, pois vamos a facer valer a nosa forza para cambiar esas cuestións. Antes de entrar en, digamos que en apartados ou departamentos ou sectores políticos do Concello, da xestión do Concello, según o BNG, que necesita Noia prioritariamente para estes 2 anos que queden de legislatura? É que nese sentido, nós estamos facendo unha aposta moi forte, en primeiro lugar, por mudar Noia desde o punto de vista urbanístico. Desde o punto de vista de que nós pensamos que a oportunidade de Noia é parecerse máis a un lugar pensado para as persoas, máis que nun lugar pensado para os vehículos. Nese sentido, pois, unha das cuestións que estamos a propoñer é que se precisa un estudo sobre a mobilidade do Concello. Obviamente, tendo en conta que os vehículos teñen que entrar e sair e teñen que estacionar no municipio, e iso hai no que facer pois dunha maneira pois que non se xeneren atascos, non se xeneren embudos e ao mesmo tempo pois non se permita que os vehículos circulen por rúas que non están pensadas para o tránsito a gran velocidade, e iso faise pois contratando a un persoal técnico que aporte as mellores solucións. En ese sentido, as rúas pensadas para as persoas tamén teñen que ser rúas nas que se gañe espacio para o cidadán, non? Hai que facer un mellor control do acceso dos vehículos ao casco histórico, hai que intentar que determinadas rúas do centro do municipio pois podan gañar espazo para, igual, pois hai unha rúa pois como é a Corredoira, na que limitando o acceso de vehículos se poderían gañar negocios, e logo hai que coidar o noso casco histórico, non? Porque o noso casco histórico está protegido, ten un plan especial de protección, sería importante que ese PEPRICH se velase máis polo seu cumprimento, e, ao mesmo tempo, pois temos un gran paseo marítimo no que a aposta do goberno municipal co apoio de Portos de Galicia é un asfaltado de 6.300 metros cuadrados en pleno paseo marítimo para facer aparcamentos, e nos pensamos que esa non é a solución para un paseo marítimo, que é unha das principais infraestructuras verdes, nas que obviamente ten que haber estacionamento, pero que non se pode convertir estacionamento na súa contorna, me refiro, non? Para a poboación de Labarta ou para os visitantes, pero que non pode converterse pois nun
unha gran esplanada de asfalto que rompa totalmente pois coa beleza da contorna e coa potencialidade que ten ese espazo. E ao mesmo tempo, pois, temos unha gran alameda, un gran casco histórico, un gran paseo marítimo, pois creo que temos unha oportunidade de pensar o urbanismo, e por iso decía que esta era unha das claves, dunha maneira que nos converta nun sitio máis amable para o visitante e máis amable pois para o lecer das persoas que ali vivimos. Temos a política económica que se está facendo que necesita o comercio, o pequeno comercio, bueno, o gran comercio, a gran industria, o parque empresarial ou industrial e que necesita, bueno, pois, lóxicamente, a cofradía de Noia no sentido e no senso de a ver se algún día se chega a, digamos que a ordenar e a mellorar moito máis o saneamento e a retirada dos lodos para beneficiar ao marisqueo. Somos un municipio pois, eminentemente marisqueiro e eminentemente de servizos. E hai que coidar a estes dous sectores. En primeiro lugar, a cuestión que comentaba antes, a cuestión de ordenar o tráfico, a cuestión de ordenar o aparcamento. Ordenar o aparcamento, eso tamén posibilita que haxa prazas e haxa máis facilidade para deixar o teu vehículo. Facer un urbanismo máis amigable, facer que a xente queira visitar Noia, que todo sexa moito máis atractivo, como se fixo, por exemplo, en exemplos como en Pontevedra, onde ti podes aparcar, pero despois hai un urbanismo máis amable para que as persoas visiten, para que as persoas o pasen ben na cidade, pois ese modelo é o que precisamente nós creemos, alén de outras políticas que poidan axudar e estimular o sector servizos, nomeadamente o sector do comercio. Eso precisamente do que falaba antes, nós creemos que é a clave. Se Noia é un lugar moito máis atractivo, cun urbanismo moito máis amable, vai vir máis xente a visitarnos, a xente vai a estar máis tempo camiñando pola rúa e, polo tanto, vai a ser un lugar máis vivo onde as ventas, pois, onde a hostelería tamén, vai a ter máis público e se van a poder xerar novos negocios. Isto por unha parte. E por outra parte, temos o sector marisqueiro, que é outro dos, digamos, o noso gran piar, non? O principal como motor económico da nosa comarca, que está pasando unha situación tremendamente complicada. O ano pasado, sin ir máis lonxe, bueno, pois houve perdas en Berberecho que puderon chegar a 80%, non? Do que sole ser a facturación, prácticamente, eso, hace fai 2 anos, o ano anterior prácticamente sen abrir. En ese sentido, primeiro, hai que conseguir que se deixe de verter augas residuais sobre a ría, non? Hai que mellorar a nosa rede de saneamento, hai que conseguir que sea unha rede de saneamento integral. Antes falaba do plan de obras e servizos. Nós, cando pedimos, non, que se realicen actuacións, como viñemos conseguindo durante os últimos anos, pois tanto no Couto, na Barquiña, agora en Ousoño, nós sempre intentamos ir dando pasos adiante para camiñar de cara a ese saneamento integral, pero non é suficiente. E nós creemos que ten que haber un plan plurianual que realmente poña unha data na que Noia poida ter toda esa rede de saneamento integral realizada. E iso creo que é unha das cosas que deberíamos de pactar agora. Quen ten que entenderse máis ou ceder máis? Portos de Galicia ou costas do Estado? Neste sentido da ría. A ver, por unha parte, o municipio ten que acabar a súa rede de saneamento integral, non? Que refílome ás augas residuais dos domicilios. Por outra parte, a Xunta, que leva coa depuradora as voltas,
facendo o mesmo anuncio unha vez tras outra, debería de solventar o mal funcionamento da depuradora dunha vez por todas, e obviamente aí é cando debería de entrar isto do que comentas, non? Eu creo que as distintas administracións, sobre todo eu creo que neste caso Portos, neste caso Costas, debería de acometer un proxecto de regeneración dos bancos marisqueiros, como xa se fixo, por exemplo, no caso da Ría do Burgo, e como defende o BNG a través do Plan Rías, non? Pero tamén é certo que desde o municipio temos que cumplir con os nosos deberes para poder. Nos queda moi pouquiño tempo que isto avanza moito. Política social e parroquias, que non quero que me marche sin facer un balance das parroquias, pero para todo isto un par de minutos como moito. Política social, estamos defendendo o SAF, non? As traballadoras do Servicio de Atención no Fogar, sen dúbida están nunha situación complicada na que hai que mellorar as súas condicións laborais para que tamén se poda dar un mellor servizo, e aí tamén hai que denunciar unha política da Xunta que, malia ter as competencias sobre esta materia, pois non é capaz de dotar máis de o escaso 28% que está pagando, non? Os municipios están sufragando máis orzamento que a propia Xunta cando lles é unha competencia impropia. E o Estado, a pesar de que achega máis que a Xunta, pois tampouco está cumplindo coa súa parte. Segundo a Lei de Dependencia, ten que xestionar isto a Xunta cun 50% de achega por parte do Estado, e, sin embargo, vemos como un municipio como Noia ou como calquera outro municipio como o noso, pois está tendo competencias impropias que fan que o servizo non sexa o mellor, que as traballadoras non teñan as condicións que deberían ter. E, outro día, Ana Pontón, no debate de política xeral, por exemplo, falaba de que era necesario facer un sergas dos coidados, non? Eu creo que nese sentido as alcaldías do Partido Popular, nomeadamente Santiago Freire, non están pedíndolle á Xunta que realmente atenda ao que teria que atender, e isto tamén é a labor dun alcalde, non? Protestar. Imos ás parroquias, queda claro esa idea, creo que para todos os veciños de Noia. Como están as parroquias, que necesitan e que lle falta? As parroquias non están sendo atendidas da maneira na que se debería. Sen dúbida, nós desde o BNG, por exemplo, estamos apostando por iso, non? Como decía antes, estas 4 obras que conseguimos introducir no plan de obras e servizos, unha era para o saneamento en Ousoño, outra era para que se puidese realizar a mellora dunha estrada que ademais leva a un colexio no lugar da Barquiña. No lugar de Valvargos, tamén introducimos a mellora da accesibilidade a un grupo de vivendas, e logo, sí que é certo que tamén introducimos a mellora dunha beira rúa na contorna do casco histórico. Neste sentido, ese é o equilibrio que marca a acción política do grupo municipal do BNG de Noia, non? Que é ese equilibrio entre esa mellora do centro urbano da que antes falábamos para mellorar a nosa economía, coa mellora puntual un pouco en cada lugar. E agora, estamos pensando en diversas actuacións, como pode ser agora en Sobreviñas, que ainda estuvemos falando cun veciño, Antonte, para meter unha reunión coa xente dali, mocións que xa se aprobaron neste lugar, e, accións como melloras en Orro, en Boa, tamén pensando moito en que agora é necesario o tema da mobilidade, non? Hai moita persoa maior que igual vive sola e demais, e que necesita moito. Señor Suárez, como se atopou nesta entrevista? Moi ben, a verdade, moi ben.
Tengo un último minuto para decir o que vostede queira o que eu non lle preguntín, porque hoxe veo isto un pouquiño alterado polo... Nos comeu un pouco... Sí, polo menos uns 5 minutos nos comeu o apagón. O que vostede queira, con que lle gustaría rematar, que mensaxe quere mandar aos veciños de Noia? Bueno, pois aos veciños e as veciñas de Noia gustaríame decirlles que o BNG ven facendo unha labor coherente durante os últimos anos. Nós presentámonos ás eleccións dicindo que nos queríamos propover como unha alternativa ao Partido Popular. Realmente, bueno, pois apoiamos esa candidatura do PSDG para que houvese unha alternativa de esquerdas no noso concello. Pero houve un pacto na dereita e realmente pois non se puido chegar a ese goberno alternativo ao Partido Popular, que é o que sempre defendemos dunha forma coherente. Agora estamos nunha nova situación, que é unha situación sen maiorías, e teñan por seguro que o BNG non está nin nun conglomerado de grupos, nin en outro. Nós pertencemos ao BNG, temos a nosa independencia, e nese sentido, pois imos a defender o que creamos mellor para vostedes, falando con quen faga falta e dunha maneira constructiva. Ricardo Suárez, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima ocasión, moitísimas gracias e moi boa noite. Grazas a vostede, de outra. Nos vamos a publicidade, damando os patrocinadores, volvemos, recibimos a Mar Rodríguez, vocal do Clúster de Turismo de Galicia. Analizaremos toda a situación e as consecuencias, digamos que a situación que xerou o apagón informativo e enerxético, pero tamén analizaremos, lóxicamente, o sector turístico. Hasta ahora mismo.